Rita, Alfred, Milo, Mumu, Olga, Tralalo. Rita, Alfred, Milo, Mumu, Olga, Tralalo. A tropa de trapo. Caracol! Onte pola noite pasoume unha cousa espantosa. Pois eu dormín como un pelouro. Desculpa, Mumu, pero estábamos a falar de min, non de ti. Perdoa, Rita, pero como sempre falamos de ti, pensei que por unha vez podería ser eu o centro da atención e podíamos falar de min. Eu digo que tiñades que deixar de falar de vós para variar. Sempre estades que se eu isto, que se eu o outro. A ver cando aprendedes que o mundo non xira ao vosso redor. Perdoa, Alfred, pero é que eu penso que son moi importante e por iso eu e nada máis que eu... Vaya, perdinlle o fío ao novelo. Tanto ten, non falo máis de min. Que pensades de min? Nunca na vida ides aprender. Case vou dar un paseo. Estadesme poñendo de mal xenio. Bos días, señora Caracol. Onde vai? Bos días. Vou ao lago á procura dunha pouca d'auga. Pero o lago queda moi lonxe. Ten que percorrer tanta distancia a cotío. Si, vou e veño ao lago todos os días. Tardo moitísimo en ir e moito máis aínda en volver, xa que volvo cargada d'auga para a familia. E boto o día inteiro facendo iso, ir e volver. Todos os días é a mesma historia. E por que non traslada a casa para a beira do lago? Ai, quen me dera, pero teño unha casa tan grande que non a dou movido do sitio. Só movo a casiña que levo ás costas. Hola, señora Caracol, eu chámome Rita. A miña amiga Mumu e máis eu imos axudar. Eu? É que non podo porque teño que... Estea tranquila, señora Caracol. Vai ver como lle damos axudado. Que bo detalle, Rita! É a min que me parecía que só pensabades en vosoutras. Alfred, imosche demostrar que somos boa xente e que non só pensamos en nós as dúas. Tamén nos gusta moitísimo axudarlles aos demais. Iso, aí falaches, axudamos a todo o mundo. A quen lle hai que axudar? Mumu, a señora Caracol anda mancada dunha asa e hai que levala ao hospital a que lle poñan 5 inxeccións. O que? Como? A min non me pasa nada. Eu marcho daqui. Non se asuste, señora Caracol. Era unha brincadeira. Agora imos para a súa casa. Vai ver como todo se amaña logo. Díganos onde é que imos detrás. A miña casa está no medio do campo de flores. Vide canda min. Señora Caracol, cando queira pode empezar a camiñar. Xa levo un bo anaco a camiñar. Rita, non che parece que imos moi devagar? A este paso non chegamos á súa casa nin mañá. E eu que queres que lle faga? A señora Caracol vai máis lenta cunha tartaruga. Señora Caracol, e se monta na miña orella para irmos un pouquichiño máis rápido? Por min estupendo, pero non sei se vou dar aturado esas velocidades. Xa estamos. Velaquí a miña casa. Benvidos. É ben bonita. E logo a súa familia? A familia foi de visita á casa dos avós. Volven para a semana. Van levar unha alegría cando vexan que nos trasladamos para a beira do lago. Agora o que hai que facer é preparar as cousas para trasladar a casiña ata o lago. Eu póñome aquí no medio e vós decidides cal é a mellor maneira de levarnos. Non sei cal é o mellor xeito de facelo. Parece doado, pero compre andar con moita delicadeza. Por que non poñemos a casiña en riba dun pau e levámola entre Rita e máis eu? Unha idea magnífica. Rita, colle esa galla que hai no chan. Mumu, agora aquí pon a casa en riba. Aí estamos. Agora levantádela e xa podemos ir con ela para o lago.
Que, señora Caracol? Vai saindo todo ben? Vai todo perfecto, grazas. Desde aquí arriba hai unhas vistas preciosas e adoro estas velocidades. Vostede tranquila, vai ver como está de seguida instalada a beira da auga. Xa chegamos. Agora ten que decidir onde quere que poñamos a casa. Que estea preto da auga, pero ao mesmo tempo protexida. A ver, nun sitio especial, que teña boas vistas e que estea protexida. Podíamola poñer ali, detrás daquela pena. A min paréceme ben. Grazas polo que fixestes. Rita, estou baldada. Leva máis carranchas á casa. Pero, Mumu, hoxe fixemos unha obra boa coa señora Caracol. A cousa non che é así. Ti axudaches a señora Caracol, pero eu axudeiche a ti. Así que prepárate, miña amiga, que me vas levar ás carranchas. Si, erache boa. De acordo, Mumu, lévote. Pero tes que montar dun chimpo ben forte. Estás preparada? Eu xa nacín preparada. Ala! 1, 2 e 3! Opa! Que parelliña, é que non tedes remedio.